Buenos días, hola Adriana, Nuria. Hoy tenemos poco aforo, ayer estábamos casi todos y hoy pues vamos poco a poco. No nos importa, lo que nos importa es que vamos a explicar, a repasar y a grabar la clase para que las personas que no hayan querido, no hayan podido conectarse, puedan después entrar. Por ejemplo, ahora aquí ya me está pidiendo Cristina para entrar en la reunión. Entonces ya la recibimos y seguimos, ¿vale? Nos ponemos en la página 174 o si no, cogéis directamente el esquema que tenéis. Repasamos lo más importante. Bueno, los tejidos, como ya habíamos... Hola, ¿qué tal, Cristina? Estamos empezando ahora la clase y ya está grabando, ¿vale? Lo que os ponía en el blog. Hoy repasamos tejidos vegetales y voy a daros un inicio para preparar la fotosíntesis en primero de bachillerato porque el año que viene se da. Entonces hoy vamos a ver dos cositas que os anuncié ahí de la página 150 después. Entonces, tejido meristemático. Repasamos, mirando el esquema. Eran aquellas células que eran embrionarias, que tenían una elevada capacidad de división. Entonces, la característica más importante de este tejido es que las células se multiplican con mucha rapidez. Entonces, teníais que hablar que era un tejido, bueno, estuve hablando en castelán, perdón, que era un tejido que se encargaba do crecemento, da multiplicación celular e do crecemento. E diferenciábamos os meristemos primarios, que eran os responsables do crecemento longitudinal, e os secundarios, que eran os responsables do crecemento en grosor. Dos primarios tendes que situalos onde están, nas yemas axilares e apicales, que son cando vai a brotar algo verde nunha planta, e tamén na parte, nos extremos das raíces, na cofia das raíces, vale? Os meristemos secundarios, responsable de que os tallos se engrosen, por exemplo, o tronco dos árboles se engrose, ese tiñades que citar cambium e felóxeno, vale? Entonces, lembrade que seguro que o tendes por aí apuntado, o das yemas e cambium e felóxeno, con eso nos vai a chegar. Tecido parenquimático, que tiñamos que saber que era o que reservaba, o que guardaba cousas. Entonces, as células almacenan sustancias. E dades exemplo. Quen almacena? Almacena, pois, estás incorporando ahora Valeria tamén, xa lle admitín. Parénquima clorofílico, que vai almacenar nesas células? Pois clorofila, vale? Parénquima acuífero, pois almacena auga. Parénquima aerífero, aire. Parénquima de reserva, sobre todo almidón. Ahora falaremos, cando falemos da fotosíntese, de que cando as plantas producen alimento, pois o alimento que fundamentalmente producen van a ser azúcares, vale? Almidón. De aí nada máis. Penso que era o que tiñades no esquema. Calquer cousa, corresídeme, se me despisto. Tecido protector. No tecido protector, o que máis me interesa que vos fixedes na estrutura do estoma. A ver, primeiro, o tecido protector pois son aquelas células que están cubrindo, non? Como se fora a pel que teñen as plantas. Entón vamos ter o tecido epidérmico, que é o que está nas zonas verdes da planta, pois no tallo, nas follas, e o tecido suberoso, que é o que está pois no tronco do árbol. O tecido epidérmico, as células que están protexendo a planta, poden estar bañadas cunha sustancia que ven aí en negrita, que vos mandei pola no esquema, que é a cutícula. A veces tamén aparece o termo cutina, pero bueno, cutícula é máis correcto. Esta cutícula é unha sustancia que impermeabiliza. Entón, o que fai é que, por exemplo, pensades nunha folla, na parte do haz, sería o dereito da folla, brilla, é a cutícula. Está impedindo que se perda auga. E, por outro lado, no envés da folla, están os estomas que non teñen cutícula, non están impermeabilizados. Entón, fixadevos nese debuxo que tendes aí no libro do estoma. Vedes aí como un círculo e como unha especie de mancha negra no medio con un buratillo. Entón, aí pon, os estomas están formados por un orificio que se chama ostiolo. Entón, eses estomas son como poros que abren e cerranse para o intercambio de gases, que falaremos deso na fotosíntese. Pero xa como adianto, todas sabedes que gas entra e que gas sale nas plantas. Sí. Cual entra e cal sale? Y CO2. Entre oxígeno y sale. ¿Cómo? Valeria. Entre oxígeno y sale CO2. Reflexiona lo que acabas de decir. Nas plantas entra... Perdón. CO2. ¿Qué entra?
ao revés, non, Valeria? Entra CO2 e sale oxígeno, vale? Por qué? Porque as plantas, o explicaremos na fase oscura, o que fan é empregar, utilizar dióxido de carbono para fabricar o alimento. E liberan oxígeno. Entón, eso nos ven a nos genial, porque gracias a eso temos oxígeno na atmósfera. Pois eso fan nos estomas. Por eso é importante saber a estrutura dun estoma. No tejido suberoso, simplemente que vos sone a palabra suberina, que impermeabiliza o tronco, e hai uns orificios que se chaman lenticelas, que non é tan importante como son os estomas, para nós, vaya. Outro tecido que tiñamos que estudiar era o de sostén. Aí no tecido de sostén, que van a ser células endurecidas, que o que van a pretender é como se fora o esqueleto da planta, darlle consistencia e rigidez, pois aprendedes eses nomes, colénquima e esclerénquima. Nada máis. Un está formado por células vivas, outro por células mortas, pero é como se fora o esqueleto da planta. Nada máis de aí. O tecido conductor é máis importante. O tecido conductor son como os vasos sanguíneos para o noso corpo, pero son os vasos conductores das plantas. E vai a ser o xilema e o floema. Entón, tendes aí que o xilema, o tendes aquí á esquerda, son os vasos leñosos. Mirade, é cando as plantas absorben auga e sales minerales dende o solo e levan as follas para realizar a fotosíntese, vale? A savia bruta. E o floema é o que vai a repartir o produto obtido na fotosíntese. Como vos decía antes, o vou repetir moitas veces, a fotosíntese é para fabricar comida, o alimento, pero despois hai que repartilo para que todas as células da planta o podan comer. E iso fan o floema, ou vasos liberianos, que tamén se pode chamar liber. Lo repito, xilema, vaso leñoso ou leño son sinónimos, e floema, liber ou vasos floemáticos son sinónimos. Por último, o último tecido que temos aquí é o tecido secretor. E aquí, do tecido secretor, a palabra secretor sempre significa fabricar, sintetizar, pero ca intención de sacar fora. Entón, cando unha glándula, por exemplo, vou vos facer unha comparativa co corpo humano, unha glándula sintetiza unha hormona, a libera o a exterior, o sangue, ou o que sea, non? As hormonas o sangue. Pero aquí é o mesmo. Cando temos células secretoras, tubos e vasos laticíferos van a fabricar látex, que o van a eliminar. Un líquido que as resinas, por exemplo, que nos troncos dos árboles as vedes moitas veces, suelen ter funcións protectoras tamén. Aí tendes os conductos resiníferos. Entón, que vos son eso. De todos os tecidos vegetais, para min, os máis importantes son os meristemáticos e os tecidos conductores. E tamén saber o que é a estructura do estoma. Vale? Se eu vos teño que decir mínimos exigibles, pois vos diría eso. Todo o mundo ten que saber o que é o xilema, o que é o floema, a estrutura dun estoma, que relación ten ca fotosíntese, e despois saber os tecidos meristemáticos, esos son básicos, vale? Xa vos repaso eso, vos digo o mínimo. E ora ímonos a ir un pouco máis adiante, que vos tiña planificada a sesión, para introducir o tema un pouquiño o concepto de fotosíntese. Entonces, temos que irnos a unidade 13. E vamos a buscar aquí a páxina 250, porque vamos a repasar, e tamén aproveito, diredes, pero profe, como te vas de un lado a outro? Bueno, pues me voy con un objetivo. El objetivo es relacionar os tecidos vegetais que acabamos de explicar ca fotosíntese, que é moi importante en segundo de bacharelato. Xa este curso me vai a ser casi imposible explicala como en segundo, que a min gustaba explicala do mesmo xeito para que vos sonara o ano que ven, pero, bueno, é un pouco difícil, entonces intentarei darvos os conceptos básicos. Entonces, o que sí tendes que estudiar, que eso sí é fácil, é a estrutura do cloroplasto. Entonces, vamos a comenzar co que nos pon aquí, estou na página 250, e pon, as plantas sintetizan sustancias orgánicas e liberan oxígeno na fotosíntese. Bueno, isto é a base da vida. Non habería vida no planeta se isto non fora así.
Os primeiros organismos en realizar a fotosíntese foron as bacterias, as células procariotas. Pero despois, pois as plantas máis sinxelas hasta chegar ás plantas que temos agora. Tamén procurarei ao longo destes meses, se continuamos co teletraballo, que eu penso que sí, pois vamos a seguir dando conceptos básicos da reproducción vegetal. Sin presionaros, pero para que teñades pois, unhas bases do curso. Entón, bueno, aquí tendes o cloroplasto e vamos a repasar a súa estructura. Apuntade por aí os nomes que eu vos diga agora. Partes dun cloroplasto. As partes serían as seguintes. Primeiro, é un orgánulo que ten doble membrana. Entón, apuntades, doble membrana. Que as podemos ver aquí. Vou facerlle un zoom para máis grande, aunque sea un pouco exagerado, pero aquí o tendes. Non sei se o apreciades ben no debuxo, vedes que hai como dúas membraniñas, non? Bueno, a membrana externa e a membrana interna dun cloroplasto. Ben, despois dentro, vedes que está sinalado aí tilacoides e hai unhas manchas como en gris e en verde, as vedes? Todas. Sí. Bueno, pois mirade, esta estructura dun cloroplasto que se ten que dar en primeiro de bacharelato é unha pregunta moi común na Sabau de segundo BAC. Vai a ser moi fácil cando estedes no curso que ven. Ahora teríamos membrana externa, membrana interna, pero a membrana interna chámase tamén membrana tilacoidal. Entón, apuntade por aí, tiñades doble membrana, membrana externa e interna. Na interna escribides membrana tilacoidal, é o mesmo. Entón, resulta que a membrana interna ou membrana tilacoidal está arrugada, presenta unhas arrugas. Esas arrugas chámanse tilacoides, que vedes aí sinalados no debuxo, vale? O que pasa que se vamos directamente ao libro, pois non sabemos o que é un tilacoide, por iso vos estou aclarando. Un tilacoide serían plegamentos ou repliegues da membrana interna do cloroplasto, vale? Ben, o interior do cloroplasto, dúas membranas, membrana externa, membrana interna, bueno, o interior chámase estroma, vale? Que aparece aquí a palabra estroma. Cuidado, ojo, non é o mesmo que estoma. Estoma, sin R, era o que acabamos de estudiar nos tecidos. Lembrades? Era os orificios para o intercambio de gases. Ahora non. Ahora ten unha R, estroma. E que significa isto? É o interior do cloroplasto. Bueno, tendes eso escrito? Todas, sí? Membrana, doble membrana, externa e interna, e interior estroma. Bueno, pois agora vades a engadir. Onde tendes membrana interna, que pusestedes membrana tilacoidal, pondes aí un asterisco. Realízase a fase luminosa. E onde aparece a palabra estroma, que é o interior do cloroplasto, pondes outro asterisco. Realízase a fase oscura. Estamos? ¿Está? ¿Sí o no? Decidme. ¿Sí? Sí. Bueno, el cloroplasto tiene más partes. A estructura do cloroplasto completa vola vou compartir noutra entrada, na entrada, por exemplo, de hoxe ou de mañá, un debuxo con todas as partes e o aclaro outro día. Pero ahora interésame esas dúas. A membrana interna tilacoidal e o estroma, porque onde ten lugar as fases da fotosíntese, vale? Ben, os vou engadir que vos vaya sonando e vades apuntando, se queredes, unha lista de cousas que vos vou a pôr no debuxo. Pois, por exemplo, grana, apuntade grana, como se fora un grano, pero grana. Xa vos direi o que é a grana. Tamén apuntade unha cousa moi importante, ADN. Peculiar, os cloroplastos teñen o seu propio ADN. As mitocondrias tamén teñen o seu propio ADN. Se vos acordades, vamos a fazer un pouco de repaso, cando vos tiñades que estudiar na segunda evaluación, no control que fixemos, as funcións do ADN e do ARN, a localización, lembradevos daquele esquema, comparando ADN e ARN? O primeiro era localización. Onde se localiza o ADN? Que puñamos? No núcleo. Ou mitocondrias e cloroplastos. Os acordades?
Os sona isto que estou dicindo ou os sona chino? Sí. Os sona chino, pero o demos, o demos na segunda avaliación, no esquema que comparaba as características do ADN e do ARN. Entón, ahora que sepades que os cloroplastos teñen o seu propio ADN e as mitocondrias tamén. Bueno, pois unha vez que temos xa unha idea da estrutura moi básica dun cloroplasto, pois vamos a ver o concepto de fotosíntese, que hoxe só vamos a ver o concepto, vale? Entón, tendes aquí esta reacción química, que non está completa. A vamos a completar entre os que estamos hoxe conectados. Aquí pon CO2 máis auga me dá glucosa máis oxígeno. E pon aquí luz e pigmentos fotosintéticos. O vedes, non? Esta reacción química é unha reacción axustada. Bueno, todas dades química. Entón, sabedes o que significa axustar unha reacción química? Que os átomos que hai antes da flecha e os que hai despois sexan os mesmos. Entón, ponen estes números aquí de diante para que haxa o mismo número de átomos de carbono aquí que aquí os hidróxenos, non? Eso entendedes todas, ou non? Sí. Sí. Bien. Entón, lo normal es que cuando os manden poner la reacción de la fotosíntesis pongamos más cosas, o la pongamos así, pero de otra manera. La vamos a ir haciendo entre todos. ¿Qué necesita una planta para vivir? Escribimos sales minerais y escribides vos sales minerais. Más. ¿Qué más necesita para vivir? A luz, a enerxía do sol, importantísimo. Más. Dióxido de carbono, CO2. Más agua. Eso é o que se pon á esquerda da reacción. Repito, sales minerais, más luz, más CO2, más agua. Ahora pomos unha flecha. E por riba da flecha escribimos clorofila ou pigmentos, vale? E á dereita, que nos dá esta reacción química? Materia orgánica máis oxígeno. Isto sería a reacción química, a ecuación global, digamos, da fotosíntese, a xeral. Por que aquí me pon unha reacción sobre a glucosa? Mirade, a glucosa é a materia orgánica que máis producen as plantas. Entón, o que fan por a reacción axustada da fotosíntese unha molécula de glucosa. Entón, cando aparece aí C6H12O6 é a fórmula xeral dunha glucosa. Pero que sepades que na fotosíntese tamén se poden formar aminoácidos, ácidos grasos e outros componentes. Por iso é máis correcto por sales minerais, máis luz, máis CO2, máis auga, flecha, encima da flecha clorofila e obtemos oxígeno e materia orgánica, que é o alimento da planta. Entón xa temos a ecuación global. Ahora escribimos definición de fotosíntese e rematamos a clase. O próximo día sigo con outras cousas da fotosíntese. Que sería? Que é a fotosíntese? Palabras importantes que tendes que apuntar. É unha ruta anabólica e autótrofa. Vou aclarar estas dúas palabras. Que significa anabólico? Alguén o sabe? O anabolismo. Construir. Anabolizar es fabricar, construir, consumindo enerxía. Entón, a fotosíntese é unha reacción anabólica, porque se fabrican compostos. De feito, fabricanse moléculas orgánicas. E que se consume? Enerxía. Pero que enerxía? Enerxía luminosa, enerxía solar. Vale? É autótrofa. Nós somos autótrofos. Chicas, somos autótrofos ou somos heterótrofos? Heterótrofos. Heterótrofos, sin dudarlo. Por qué? Os heterótrofos temos que consumir alimento fabricado por outros. E os autótrofos son capaces de fabricar o seu propio alimento. Pois a fotosíntese é autótrofa, auto de autónomo, porque fabrica o seu propio alimento, transformando materia inorgánica en orgánica. Repito, que é a fotosíntese? É unha ruta anabólica e autótrofa. Por que anabólica? Porque fabrica, construye materia, consumindo enerxía solar. Por que autótrofa? Porque fabrica o seu propio alimento transformando materia inorgánica, que sería as sales minerales
o CO2 e a auga en compostos orgánicos. Cales eran os compostos orgánicos en xeral que vos mandaba eu cantar na clase 4 palabras? Lípidos, proteínas y ácidos nucleicos. Muy bien, me encanta, pero cantádmelo todas a la vez. Glúcidos. Lípidos, Proteínas y ácidos nucleicos. Perfecto, glúcidos, lípidos, proteínas y ácidos nucleicos. Esos son os compostos orgánicos. Entonces, a fotosíntese fabrica os compostos orgánicos utilizando materia inorgánica. Os organismos heterótrofos somos incapaces de facer eso. Entonces, ojalá nos, pondonos ao sol e bebendo un pouco de auga, pudéramos facer isto, pero non podemos. Nos temos que inserir a materia orgánica fabricada por outros. Por eso somos heterótrofos. Estamos? Entonces, na clase de hoxe, eu só quería explicar esta introducción. Concepto de fotosíntese, ecuación global, estrutura básica dun cloroplasto. Repito que vos vou a facer un debuxo completo do cloroplasto e compartilo no blog, vale? Tendes algunha duda hasta aquí do que dimos hoxe? No. ¿No? Bueno, entonces, Cristina, ¿te oigo o no te oigo? Sí, sí. Sí, vale. Claro, Valeria, también te oigo. Bien. Adriana la oigo y la veo y a Nuria también. Entonces, non temos ninguna duda, ¿todo ben? Todo bien. Perfecto. Bueno, pues seguimos. Mirade, eu vou a seguir publicando no blog e vou a intentar por as clases online a un horario fixo. Intento que non sexa moi temprano e que se asuste un pouco a cando nós tiñamos clase, por se algún outro profesor se quere conectar e non quere invadir ao seu horario. Pero se algún día pois preferides noutro momento, vale. E se queredes que as grave eu sola directamente, pois tamén, non pasa nada. Eu penso que vou de vez en cuando vernos e saludarnos. Se non, eu vou a seguir programando. Mirade, suelo facer os borradores da entrada do blog de víspera e os programo para que se publiquen ás 12 da noite. Entonces, cando vos levantedes para mañá, ás 10, ás 11 ou que sea, se mirades o blog, xa vos vai anunciada cando é a sesión online, vale? Para así, a veces vos mando un correo, pero non sempre, porque para eso está publicado no blog. Moitas gracias, espero que estedes moi ben, que se tendes calquer duda ou que vos apetezca que vos aclare algunha cousa, pois aquí estamos. É normal que en todos este tempo desconectemos un pouco e a veces o que sabemos tamén se nos olvida. Entonces, vamos a tomarnos estes meses que quedan de curso como un refresco de conceptos, vale? Bueno, moitas gracias e vou a rematar a sesión. Vos parece ben ou non? Sí. Bueno, pues un besito e finalizo. Chao. Chao.